Ola, bos días. Vou coller o paraguas. Hoxe chove, fai unha néboa impresionante. Gustaríame que pudera desapreciar aquel bosque de abetos. Son enormes, grandísimos, colosales. Pero a néboa non dá para máis. Estou aquí nun sitio realmente espectacular, Branda de Lamelas. Creo que tamén creo que tamén pertenece ao Arcos de Valdevez. Está aquí metida no alto da montaña, é un sitio, xa vos contei antes, donde se estabulaba o gando e as xentes que practicaban, que tiñan como modo de vida o pastoreo, viñan para estes campos enormes que hai aquí no alto da montaña, e nestas pequenas construcións servía de acubillo para gando e tamén para eles. Xa antes vimos unha tamén no outro vídeo. Mirai, por aí, na parte onde hai esta serie de penedos, está cheo de pequenos acubillos e cierres deste estilo. Ou por ali tamén vemos moitas máis, pequenas, camufladas aquí no medio das rochas. Mirades, aí está, outra. O sitio paga a pena. O pasa que o día non acompaña moito, pero pois hai que tomalas como veñen. Sí, señor. Aquí ando eu co paraguas, un parroquias grande para meter cámara, eu, pau de selfie, o outro, todos aí, que eu non sei moitas veces como son capaz de facer tantas cousas eu soliño. É o coche que queda moi alá. Mira, aí tendes, non sei se se aprecia, logo meterei unhas fotos. O pequeno acubillo, aí, unhas pedras, outra por arriba, recordando construcións moi antigas, verdad? Mira, aí temos outra, a ver se son capaz, a vedes? Co cierre, ese ten a portiña, verdad? Curioso. Aí está. Bueno, a ver, vamos a intentar. Aí que eu baixei todo por ese bosque de abetos enormes, e agora aquí, nesta parte alta da montaña, aparece este enorme pradería. E hai gando, vin gando por aí. Ademais vin uns ejemplares de gando, cuidadito, destes de ter medo, así que me vou po coche porque vin aí un ejemplar de varios centos de kilos e cuns cornos, e cando pasaba no coche me mirou con cara de poucos amigos. Vale, dadelle me gusta se os parece interesante, claro, así eu sei o que vos gusta é o que seguir facendo. Vale, Branda de Lamelas, Parque Nacional do Peneda Jerez. Creo que Arcos de Valdevez. Ata logo.